Bueno, bo día a todos. Damos comezo a esta sesión ordinaria do Pleno do Concello de San Amaro. Comentar en primeiro lugar que a sesión ordinaria do mes de xuño non se celebrou, se vedes a orde do día, pois no punto 2 e no punto 3 se poderían celebrar, entón para traer un pleno acta a proposta do seu de pacto decidimos agardar para levar a conta xeral que me parece que é máis importante. Por eso se demorou este pleno. Vale, el punto número 1 da orde do día, aprobación da acta da data 15/4/25. Tiveron acceso a ela, o que aportar, o que alegar de acta. Procedemos a votar. Votos a favor da aprobación da acta. O punto número 2, a aprobación se procede da conta xeral correspondente ao exercicio 24. Tiveron acceso a ela ao expediente de gestión da 126/25. A conta xeral xa foi informada pola Comisión, ten un informe do aval da intervención do Concello, estuvo a exposición pública, a exposición rematou, vexo aquí o 8/7, reitero o que dixen antes, por esperar pola conta xeral retrasamos o pleno. Non hai ninguna alegación, simplemente traes a pleno para a aprobación definitiva. Non sei se queren decir algo, se non procedemos a votar. Nos poñer de manifesto que, bueno, que vostede que xa temos manifestado as dúbidas que nos presenta esta contabilidade, esa se manifestou na Comisión de Contas, por o noso voto vai ser unha abstención. Vale, procedemos a votar. Votos a favor de aprobar a conta xeral. 7 votos do Partido Popular. Abstencións a conta xeral. 2 abstencións de Xuntos por San Amaro. O punto número 3, proposta de designación de festivos locais para o exercicio de 2026. Reitero o que dixen ao principio, esta proposta chega no 3 de xullo, por tanto non sei o motivo do retraso do pleno. Seguindo o que se está facendo históricamente, propoñemos como festivos locais o Entroido e o San Mau. Non sei se queren alegar... O San? Mau, 15 de xullo. Martes de Entroido e o 15 de xullo, que é o patrón do Concello de San Mau. Si queren alegar algo, apuntar algo. Procedemos á votación da designación dos festivos locais. Votos a favor da proposta. Unanimidade. O punto número 4, a aprobación se procede á designación de Xui de Paz. Xui de Paz, titular do Concello de San Amaro. Tiveron acceso ao expediente, publicouse no BOF do 21 de abril, estuvo unha exposición pública do 21 de abril ao 6 de maio. Hai un certificado do 27 de maio da intervención e a proposta ten data do 28/7, proposta que positiva a secretaria que non a lea, proposta que tiveron acceso vostedes. O informe proposta da resolución é, primeiro, designar a Julia García Barrachina con NIF XX669XXXT, domiciliado en Fondo de Vila número 7, Dixoa, San Amaro, que conta coa experiencia de 12 anos ocupando o posto de Xui de Paz titular. Segundo, dar traslado do presente acordo ao xulgado decano do Partido Xudicial, que o levará á Sala de Goberno, tal como sinala o artigo 101.3 da Lei Orgánica 685 de 1 de xullo do Poder Xudicial e o artigo 7 do Regulamento 3/95 de 7 de xuño dos xuíces de paz. Teño unha pregunta, que niño ten esa persoa? É estranxeira? Non, por protección de datos, non puxenlle X, non, por protección de datos puxenlle X aos 3 primeiros números. Non, é claro, por residencia. A ver, que vos podedelo ver, pero como hai público non pode dar. Xa, pero a mí se riaba. Sí, claro, é que dicen XXX e parece que non, foi por protección de datos. Un pasaporte ou un niño. Sí, é que tal e como dicen... Non pasa nada. Eu fui visionario, non sabía esta persoa. Esta muller de onde sacou iso? Casi que saca os números. Sí, é que yo saquei. Creo que hubo dúas presentadas dúas candidaturas. Que é daqui do Concello. Xa leva anos facendo. Sí, que pon que leva... Entonces, inclinámonos por eso, por la experiencia, porque xa levamos. Si teñen algo que alegar, se non, procedemos a votar. Votos a favor da designación da nova xuíz
titular do xulgado de paz de San Amaro. 9, non é ningún. O punto número 5 pois é unha moción que presenta o grupo de Xuntos por San Amaro sobre o tema das fosas. Vale, como xa supoño que terá a corporación da moción que se presentamos conhecimento dela, non a vou a ler toda, simplemente vou destacar 2 párrafos que despois a falarles. Nos últimos meses a situación ten empeorado ostentablemente, provocando rebordes de alguna destas fosas sépticas e vertidos en distintos puntos do concello, facilmente identificados polo cheiro e pola importante cantidad de residuos que ainda poden verse no contorno de alguna destas fosas, concretamente na de Pirón, na das Quintas e na de Montana. Por iso instamos aquí a Corporación e ao Goberno a realizar con carácter de urgencia as intervencións necesarias nas fosas sépticas existentes no término municipal que melloren o saneamento do concello e optimicen os nosos recursos. E 2, realizar labores de mantemento periódicas que eviten o cheiro e o impacto visual das augas residuais que baixan polas nosas estradas de cara aos nosos nacentes e as nosas fincas. Ben, isto xa ven un pouquinho de atrás. No ano 21, o 19 de octubre do 21, eu firmei como alcalde accidental un compromiso para realizar un convenio da Confederación Hidrográfica do Norte, non? O cual era, as melloras que presentábamos, era o 80% sufragábase todo a través da Confederación e o 20% tiña que poñer o Concello. Por lo tanto, tocoume naquele momento de estar como alcalde accidental e vou a ler simplemente o pequeno párrafo que se pon que isto é cierto que o Concello de Mazorra. Mediante el presente, por esta alcaldía se adquiere el compromiso de dotar de crédito suficiente en el presupuesto municipal del ejercicio 2022 para cubrir la aportación municipal a dicho convenio, aportación que asciende a 53.000 euros, que supone el 20% del coste, con cargo a la aplicación presupuestaria que otros asentes 619. Esto fue en octubre. Después, en decembro, cuando se era vostede alcalde, hai outro papel que aquí, no cual usted a aportación que pon é de 12.000 euros para cubrir para cubrir o convenio. Obviamente o convenio era 80-20%, entendo que por eso yo rechazaron. Pero a decisión que hai un documento do outro simplemente é unha decisión política que usted decidiu non optar por mellorar o noso sistema de saneamento do noso concello. Usted manda aquí a Confederación que simplemente pon 12.000, o convenio era 80-20%, non era que usted ponía 12 ou 15 ou 10, non? É unha decisión política súa. Eu tiña esta prioridade porque sei do que falo e temos uns problemas gordos medioambientales. Tamén na documentación que nos mandou vimos que hai unha... mandamos porque somos así de buenos, o sea, que se non a unha moción non lle tiene que mandar unha documentación, pero siga, continúa que vostede despois voulle poñer os puntos así. Sí, por suposto. Por suposto. Por outra parte, tamén atopamos que na documentación que nos mandaron atopamos un informe de urbanismo despois asinado no ano 22, concretamente o 28 de abril, que é literalmente o que lle pedir eu cando entramos no 19 para que nos fixera o técnico municipal unha valoración das fosas existentes e arranxalas, dalas de alta e que os vertidos non foran ilegais como están sendo tal. É curioso que nese informe literalmente igual a noso, exceptuado que nos faltaba a última folla do ano do 22, que sería a folla económica, non sei polo que non. Pero, bueno, en calquer caso, o que estábamos a falar era dun convenio que nos puña todo o saneamento podía os vertidos autorizados, arranxar nas fosas, dalas de alta, en fin, eso era repercutir unha calidade debido aos nosos veciños e veciñas. Que temos agora? Temos problemas medioambientais, é dicir, as fosas bordan, cando bordan van pos eidos, van pos regatos, van pos pozos, van pas minas. Temos problemas sanitarios, tanto de cheiros como de mosquitos, e aparte con este calor que está facendo. E, por si fora pouco, vámonos seguramente a haber sancións administrativas que temos que pagar todos os veciños e as veciñas. Pero, bueno, isto xa foi no ano 19. Como é posible que despois de 5 anos e dúcias de foguetes, chocolatadas e discotecas móviles non fora capaz este equipo de goberno de darle unha solución a isto? Por iso quería ter a súa opinión e a máis a do concelleiro de obras e servicios, porque isto creo que tamén ya está en el.
vostede, como sempre, ten memoria selectiva. Xa lle tinha dito que vostede é mala persoa, mostro. Mire, porque solamente... Non me interrumpa, non me interrumpa. No, pero si quere falar mal de mí... Non me interrumpa. Non me interrumpa. Non é sou interrumpir. É mala persoa e é un mentireiro. Usted me está falando... E aos meus compañeros, que non quero que me interrumpa, por favor. Non estamos a falar siga. de todo o que digan, non quero que coste nada nada. No, se eu quero que conste que me ha chamado mentireiro... Eso claro, eso pode constar. O que non ten que constar é o que fala vostede cando non está na súa palabra. E dixéndome sobre todo ao seu compañero, porque os meus compañeros xa o coñecen, eso. Mira, nós o que temos é, primeiro, un respeto increíble polo Concello. Temos un respeto increíble polas persoas que estuveron antes que a nós. Eu teño un respeto máximo polo alcalde que había antes e a alcaldesa que había antes. Se o anterior equipo de goberno fai algo que está ben feito, nos continuamos para adiante. Incluso se fai algo que o fixeron, igual non estamos de acordo en todo, pero xa está iniciado, como pode ser o pleito con Peseco, nós non entramos como un elefante nunha cacharrería dando patadas. Continuamos o que xa fixeron eles. O que dice o señor Paz está moi ben, era un convenio moi bom, era un convenio de 80-20. O Concello tiña que aportar 48.000 euros. O que él sí que sabe, pero non é que interesa de olvidarse ou decir as cousas a medias, é que o Concello, esa aportación municipal permitíase facer en 4 anos, o proxecto iba a desenvolverse durante 4 anos. Que fixo este equipo de goberno? Miramos o convenio, parece-nos estupendo, quitamos o nome de Rubén Gómez e ponemos o nome de Fernando Rodríguez Gómez. E se lo mandamos á Confederación Hidrográfica Miño-Sí, non Confederación Hidrográfica do Norte, como digo vostede, a Confederación Hidrográfica Miño-Sí. Que pasa coa Confederación Hidrográfica Miño-Sí? Le digo abertamente, pois que é o organismo máis sectario que hai, sinceramente, le digo. Pedí 3 citas co presidente, atendeu unha terceira, fíxome esperar unha hora no despacho, e ao cambiar de alcalde ese proxecto quedou en nada. Ese proxecto na súa moción fala do pleno de decembro do 22. Nese pleno de decembro, mira se é top, o seu número 1, non sei se daquela será logo os plenos, pero senón que o vaya. Naquel pleno, cando aprobamos os orzamentos, neses orzamentos comprometíamos a partida de 12.000 euros para ese convenio. Sabe que votou o seu compañeiro? Non. Porque vota non a todo. Entonces, non é iso. Señor Carlos Paz, que non me interrumpa. Vostede votou en contra dos orzamentos do Concello. Vale. Os orzamentos do Concello iba a destinar a esa partida de 12, porque son 12 en 4 anos. Cada 4 anos o Concello tiña que aportar 12 anos, 12.000 euros para chegar aos 48, que era a aportación. Estaba así. O Concello fixo todo perfecto. Perfecto. E alabo o traballo que fixeran os de antes. Eu alabo, porque eu a xente que traballa pelo Concello ten uns parabéns. Non son ningún sectario, como é ese organismo, como é o seu compañeiro, que di verdades a todos. Este Concello, claro que temos un problema coas fosas. Si traballamos en moitas cousas, que agora mesmo estamos centrados en alumbrados, en carreteras, en proteger o noso Concello. As fosas ahora este ano estánse limpando todas. Pasaron antes 6 ou 7 que xa están vacías. Solicitamos, a través do convenio que temos con a Educación, este ano vamos a vaciar todas as fosas, limpialas e adecentalas pouco a pouco cos cartos que vai a tendo o Concello. Despois hai que ser moi top, porque non quero faltar o respeto a nada. Comparar festas e chocolatadas, bueno, pois eso é o que di alguén que non ten argumento. E díxome sinceramente a vostedes, polo menos para que cando conten algo, que le conten a verdade. Este alcalde que le fala, Arturo, estaba conmigo naquela corporación, os restos son novos, nos encantados de seguir adiante co convenio que había firmado entre a Confederación Hidrográfica, que pediron firmar a Confederación Hidrográfica e o alcalde Rubén. Todo o contrario, non so que seamos para o Concello, estamos con eso, pero non queremos que nos mintan. A min, veciños, oiga, mira, este señor mándanos aquí un vídeo de pon o alcalde, non firma o convenio, o alcalde non se preocupa, tal, o alcalde firma. O mal que vimos como organismo, que eu vou a repetir, o máis sectario que hai. Cambiouse de alcalde e o convenio foi a vos. E puxenlle toda a documentación para que accedan a ela, senón eso, o seguirían aquí a falar, bla, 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 espetaría de así nos moros. Téndelo ben claro porque nós non ocultamos nada. Entón, que sepa que as fosas vamos a sair millorando, este ano temos o compromiso, está a solicitud de feita do Concello de vaciadas todas, estamos limpiando todos. A de Piroño, creo que o lunes ou o martes accedeuse a ela, que seguramente leve 20 anos sin que nadie accedese a aquela cosa.
Entonces, vamos a limparlas todas, vamos a intentar sanarlas todas, e parece perfecto que nos presente unha moción para mellorar, recibímola e nos valoramos. O que non queremos é que nos mintan. Que venía aquí un mentireiro a dicir, non me extraña que lle eliminen o convenio, tiña que votar 48 e dota 12. Pero que pensa que somos tontos. Hai un alcalde, hai unha traballadora de contabilidade, hai un interventor. Entón, eu creo que por respeto a esa xente, que non o teña a mí, dan un lugar. Un día desta persona non espero nada, pero que nada. Xa falaremos no que nos queda de legislatura. Entón, por respeto a que fai os números, a que dice, olha, hai que poñer 12.000 euros, será por algo, será porque está ben feito. Por respeto ao interventor que asina, non do consulto. Nós, desde o Partido Popular, todo o que sea por mellorar as fosas, por mellorar calquer cousa en San Amaro, para eso estamos. Nos estamos a favor desta moción, pero quería puntualizar eso, sobre todo puntualizarlo, porque vostede daquela non estaba. Pero Arturo sí, os meus compañeros a coñecen e saben que foi así. E din de acceso a toda esa documentación, porque ele non tiña por que dar de acceso a nada. Ustedes presentan unha moción, vimos, falamos, e eu despois respondo. De acordo? Por nós non hai ningún problema en aprobar. Usted acaba de decir que non dio acceso porque lle dio a gana. Usted ten que dar acceso porque lle marca a lei, non porque usted quiera dar acceso ou deixe de dar acceso. Se non dá acceso, ten documentación, usted sabe o que fai. Usted antes dixo que pedir a cita 3 veces e que foi ali, esperou unha hora, non o sei, non podo contestar. Usted sabrá se foi, se non foi, eso é má cousa, tá? Usted fala aquí de que usted pon moi ben 12.000 euros, por suposto, pero o convenio non era así. Era o 20% do que valía todo para facer ese investimento, que eran 53.000 euros. Se usted pon ali 53.000 euros, seguramente hoxe non teríamos ni estaríamos debatindo isto aquí. Usted dixo 12.000 porque usted foi a maneira de dicir, viste os documentos, é unha decisión política súa. Nada máis. Ao mellor usted estaba pensando máis nese momento que debe gastar 53.000 euros neste convenio, mellor era que eu non quedara sin soldo. O mellor tamén pode por aí a cousa tal. E despois, ora, chama a atención que desde que entón quitamos o vídeo, parece que se chama a Diputación, que se vai a Tiroño. Si quere, vamos agora a acabar aquí a sesión plenaria, imos todos a corporación e imos quitar da lei de Tiroño as compresas todas que hai ali pola estrada. Está votando, pero non é que vote de onte ou de onte, leva votando meses, que é increíble. Entonces, a mentireiro, usted chameme o que queira. Si pensa que non lle gana a nadie. Non lle gana a ninguén. Ben, xa veremos, que gana a ver gana. Pero feitos os meses, aquí han pasado 5 anos que temos microcontaminación en todas as parroquias, bordando fosas, saneamiento. Se hai que esperar a que xuntos por San Amaro entrar a fixar un vídeo, alégrome. E que se poñan as pilas. Ten o convenio da Diputación, ten mecanismos para facelo. E non vamos a estar. Agora, a rei do vídeo. Non. Non, pois non se nota. Vostede non marca a senda política, xa lle gusta isso. Non. Vostede non marca nada. Pois parece que lle estou marcando algo. Agora, polo menos, parece que van a arranchar ali en Piroño, a ver se arranchan. Está todo por danza. Isto usted non as foi ver. Usted non sabe o problema que hai de contaminación. Usted está contaminando todo o concello. Son 30 fosas, 30 e pico fosas que non sei se habrá dúas outras que se saben. Vale? E se non, repito, podemos ir agora a Piroño, acabar a sesión plenaria, imos os 9 e limpamos as compresas da carretera, que están botando para ali todas na cuneta. A mí dame vergonha. A única persona que eu sepa que ten intención de contaminar, ou que tuvo intención de contaminar este concello, foi vostede. O seu objetivo político de entrar en política traer un vertedoiro para a parroquia deles. Non, o povo xa dixo que non a seu pai e a vostede tamén. Pero usted que me fala, meu pai que está dicindo. Usted que pasa, ten que recurrir a algo que ao mellor sucedeu. Non sei se hai 40 anos e usted non ten debate político comigo e ten que quitar a palestra ao teu pai difunto. Procedemos a aprobar a moción de Xuntos por San Amaro, rechazada. Votos a favor de aprobar a moción de Xuntos? Unanimidade. Na actividade de control, a contra do período medio de pago, o primeiro e o segundo trimestre do 2013. O expediente, o punto número 7 dar conta da resolución da alcaldía, tamén se lle digo acceso, e o último punto para rematar o pleno, robos e preguntas.
o sea, non se pregunta xa, perdón, non está. Vale, eu vou empezar porque Renata, meu compañeiro, eu quería falar sobre o tema da agua de que seco. Según o informe que nos pasou a secretaria, xa traía aí unhas semanas, estamos diante dun informe dun contrato, o informe que nos mandou a secretaria, aprobado en novembro de 2008, polo que o Concello de San Amaro concede a xestión da agua a empresa que seco por unha cantidade de 147.095 euros. No ano 20, a empresa ten unha reducción desta cantidad causada pola sustitución da agua en alta, que pasa a coller do Miño a Santo Cabo. Aí queda un importe de 103.767 euros. Despois, finalmente, e a través dun acordo plenario celebrado no ano 21, o Concello reduce esa cantidade do contrato en 42.564 euros, quedándose a con IVA en 82.561. É polo que se ve, porque é os pagamentos que usted pagou aí atrás a anualidade 23 e 24. Entón, primeiro, como é posible que costara fai 17 anos o servicio 147.000 euros e ora pase a costar, dándonos un servicio de empresa, 82.000 euros? Eso por un lado. Hubo que entrar tamén xuntos por San Amaro na nova 9 para destapar un pouco o melón de saber realmente, de dar a coñecer aos veciños o que nos costa agua neste concello que hasta agora era todo un secretismo. E en segundo punto, quería saber, xa que hai esta reducción, pois que rega unha ordenanza para regular, para acceder unha baixada do 40%, que é a baixada que hai no recibo de agua. Sobre este tema non vai ser a última vez que lle conteste. De acordo, porque xa lle contestei varias veces encima en pleno. Por que o contrato baixa en precio a autoprecio? Porque o equipo de goberno da 19-21 puxose a revisar, contrataron un técnico, fixeron un informe técnico e diron que o servicio vale isto. E volvo a repetir o que dixen antes. Nós, de acordo, non imos en contra do que fixeran os anteriores, os que estuveron antes que nós. Por eso se baixa. Ben, pero dése de conta que este precio 147, usted non estaba, pero sí que o acabou este acordo un goberno do Partido Popular e ustedes, pois nos sucesivos, xa formou parte deses gobernos, xa non é na primeira e na segunda vez, e non se fixo absolutamente nada hasta que se chegou xuntos por San Amaro e abrirse melón de o que nos costan. A mí dame que pensar que, claro, que 147 a 82.000, algo nos perdemos no camiño nos veciños e as veciñas, non o sei, porque vai o mesmo servicio e costa 17 anos despois menos, cando fai 17 anos os costes empresariais que lle quero nin contar, o gasoil, todo, a barra de pan, iso valía a mitad de hoxe redondamente, ou senón, só que era outra posibilidad que alguén se estuvera aproveitando deste servicio. Vamos a repetir. Sí, necesita. Por que se baixa, por que se pide unha rebaixa de impostos? Porque o equipo de goberno 19-21 solicitou unha auditoría e pediu un informe técnico que aconsellaba iso. É un informe xurídico, o equipo 19-21 que pide iso. Tiene tamén que recordar que usted que se foi ao xulgado, que nos meteron no xulgado daquela no 19-21, e usted levantou a demanda do xulgado para que pudera cobrar igual a empresa como cobraba polo contrato que está asinado. Usted levantou esa denuncia no xulgado para poder acollerse a pago a proveedores, porque as facturas estaban solidarizadas e non lle aprobaban dito pago, que por certo hai que empezar a pagar, non sei se hai no que ver ou no seguinte, que son 425.000 euros. Ben, usted di que entonces está visto que entrar neste concello xuntos por San Amaro, tanto no tema das cosas como no tema de agua, foi positivo, polo que usted nos está dicindo. Estamos no xulgado. Agora está no xulgado. Cando se resolva, direi se foi positivo ou negativo. Usted dixo que se levantara a tarde que lle pagou o ano anterior pleno o ano 23 e 24. Cando debo dar lección de xurista, quere que diga máis? No, é o que estamos vendo. Nada máis. Pero non me diga mi lección. Digamos o seguinte rogo ou a seguinte pregunta. No, estamos niste. Deixo que ten prisa por acabar. Isto xa está dito. Está dito, pero non está dito. Está dito para usted, pero non por vecinos e as vecinas. E vostede pregunta, eu respondo. Vale, queda de claro? Sí, por supuesto. Perfecto. Seguinte rogo, seguinte pregunta, Como quito da se palabra. estuvo aproveitando este contrato. Seguinte rogo, seguinte pregunta, quito da palabra. Dan dúas veces. Sí, Señor se Robert. me permite. Vou falar un pouco sobre a prevención dos lumes, porque estamos pasando unha vaga dun calor excesivo.
Entón, parecenos desde Xuntos por San Amaro que temos un problema grandísimo ahora co incremento das temperaturas e cos incendios e todo eso. Entón, fai un ano se fixemos nos, aportamos unhas ideas e reiteramos que nós queremos traballar nese sentido a prevención de incendios forestales e todo eso. Entón, pareceme que por parte do Concello, que non obriga inexcusable a Lei de Prevención de Incendios, promovemos e facemos que intentamos que tenderlles unha mão outra vez, que cando nós fixemos unhas propostas parece que non foron levadas a cabo, porque pasado un ano seguimos un pouco sin preocuparnos do que se nos ven encima. O que se nos ven encima é o cambio climático moi importante, que a xente limpa fincas, que se limpen as carreteras, que se limpen os cortafogos, estimular a xente que teña cuidado cos lumes, uso un pouco inteligente, sobre todo neste período. Entón, nós, desde Xunto por San Amaro, volvemos a tender unha mão para que levemos adiante este tema que é tan preocupante e tan importante para todos nós. A nós tamén nos preocupa moito, igual a persoa que máis pode estar implicada nisto é a compañeira Noelia, porque é a que recibe todos os tipos de denuncias, a que fai hai moita xente que recurre ao Concello para que... Hai un montón de comunicacións. Nós comentamos no ano pasado, asinamos o convenio con Seaga para que eles envíen cartas a todo o mundo. Xa vin que está colgado o plan de prevención para que cada un sepa o que ten que facer. Este ano, o convenio de Seaga creo que levaba 4 ou 5 renovacións tácitas, como a adenda renovamos. Este ano desde a Xunta sei que a intervención, o que sea, non nos pudo renovar así, e tuveron que facer un convenio novo que se fixo case, creo que se asinou a principios de maio. Entonces volven a andar con retraso. Este ano non mandaron ninguna carta a xente. A nós, claro que estamos preocupados. E cando reclama algún así, porque ten un pino máis a menos de 50 metros, ten acacias e todo eso, por parte do Concello actúa, se fai unha diligencia, un requerimento, a xente responde ou dá a resposta por calada? Moitas veces a resposta é por calada. Sabe cal é o problema que temos? Non sei, igual ela pode dicir máis, pero se enviamos 100 cartas, o problema que temos é que a propiedade das fincas... Sí, bueno, a actualización dos datos, sí, pero quero dicir, se por parte do Concello facemos un pouco hincapié, estamos aí, porque moitas veces é a labor nosa, porque é obriga nosa desde o Concello estar un pouco aí vigilantes, expectantes e exigibles, porque hai casos que poden ser sangrantes. Imagínate que hai unhas acacias ao lado da tua casa, menos de 50 metros, un día prende o lume e manda a carai. Esta semana en San Fiza, algo parecido, unhas acacias, e todo o que sale para fora cortamos nós. Esa persoa, propietario, ten máis de 5 escritos, non nos códigos. É dicir, o Concello actúa de cefacto, é dicir, está apoiando todos os medios sabidos que por haber para que iso... Para que a xente de pobre lo haga na mão. Moito. A ver, nos interesa sobre todo para o bienestar do pueblo. Sí. É algo que... Sí, non, pero digo que hai que presionalos, que hai que estar aí encima, e que hai que... Sobre todo eso nas franxas dos 50 metros, cos árboles prohibitivos, as especies que son combustibles e con todo eso. Porque a verdade, o que se nos aveciña, preocupanos moito. E as bocas de regua, todo eso que ya habíamos proposto no seu día, se se podía facer, un pouco dar tamén charlas a xente para que empece... O na boca de reo, que queremos facer ahora, no que se rematemos cos alumbrados, e intentar xestionar, volver a reformar a auga, porque sabemos a perda que temos, empezar por parroquias, como estamos facendo co alumbrado, a cambiar a traída, a cambiar a instalación de agua en cada pobo, despois deixar o carrero, porque antiguamente sei que sabía, pero nunca se mirou, a faltas unha carretera, sí, aquí o importante tamén son os portalumes, as carreteras, as zonas que son comuns, tamén deberíamos as telas nós perfectas antes de exigir ao cidadán que a teña aí. Aquí por parte do Concello está en perfecto estado de revista. Por parte do Concello, creo que todo o que son as cunetas, as de ir ás rúas... Exacto. Eu agora que non teño data... Non, é un pouco tender llamado ao Concello de Xuntos por San Amaro para levar ese proxecto. Facemos un convenio con medio rural a través da mancomunidade, onde hectáreas públicas, o sea, titularidade municipal, desbrozanse
a medio rural pagamos por ele. Encantaríamos que é unha demanda nosa que hai comunales que o medio rural non permite, porque dice que ten que ser os comuneros os que se limpen, pero exponemos a problemática Un pouco tamén habría que monte comunal abandonado, falar cos comuneros e dicir que a súa obriga pero non hai. a súa obriga é Ese é o problema. Non, onde hai comuneros funciona. O mal é que temos montes comunales que non hai nin asociación de veciños nin comuneros. Están totalmente abandonados. E o convenio da Xunta non nos permiten entrar nós. Pero, bueno, cando nós limpiamos con o noso trator, entramos casi donde podemos. un pouco tamén Expostamente facemos unha colaboración coa Asociación de Cazadores. Cando nós rematamos con o noso trator, cedemos o trator, deixamos de usar o noso trator, eles fan se cargo de pagar o gasoil, e limpian moitos montes, algún monte xa que usan eles despois para a caza, para cortalumes. Eu creo que non hai unha hectárea pública que non se debe usar. Sí, desde xuntos consideramos que o mellor era necesario nas asociacións de veciños e nos locales sociales publicar un pouco planimetría para que vexa a xente cales son as zonas que esas franxas son obligatorias, porque unhas son máis leves e outras son máis graves. Un pouco para que visualicen eso, é dicir, mira, a miña finca tiene que quedar limpo porque está no plano da embarcadilla. Un pouco unha labor de pedagogía por parte do Concello. Hoxe en día que os locales sociales estamos reformando todos, pues mira, parece unha boa idea por levar ao localeiras, levar os platos da parroquia de Eiras e poñelos públicos. Sí, promover e facer que a legislación en materia de medio que leva a cabo é tender unha mão desde Xuntos por San Amaro para conseguir pois unha millora neso da plan de prevención de incendios, que nos parece importante. Claro. Algo máis? Sí, eu son das luminarias de outras luces. Entonces, parece, sí. Por eso, o cuartel non quita a variante, en Souto que teñen luz dos veciños. Pero ata agora tiño outra. Vaime acabar odiando, vai dicir das luces, ven aí. No ano 24 había 3 luces nunha carretera que vai de Eiras a de Razamón de Eiras, no cruce ali con Lucía, e siguen fundidas as luces, desde o 24. Ano 24? Non, que se queda máis tarde. Home, eu penso que é unha carretera principal, é un cruce. Reparouse unha e deixaronse dúas. Sabes que cal é a razón? Ahora non funciona. Agora xa non funciona. Pero, bueno, é un cruce importante e é un vial importante. Por o tema de que a xente sala a camiñar, un pouquinho eso. Xa sei que... Esa é a primeira vez que máis que morí. Non, xa está. Sí, está o escrito co primeiro. Sí, xa está o 25 de marzo, e xa o dixeron despois do pleno, e despois tamén está o 4 de decembro, e despois meteu-lle Carlos Paz o 20 de decembro, dicindo isto. Supoño que non será por non terme manía a mí, que non nos cambie. No seguinte pleno, pero No, o que hai que ver é ali de noite, porque non o seguinte pleno. Que ten que arranxado, porque ali hai outra veciña tamén que se ten que deixado, e aparte aí a explotación avícola. A explotación avícola, cando tiran ali os polos, pois se aquí non o saben, obviamente, ten que facer a maniobra todo, o trae, de un cruce e entrar de cu. Ben, e van de noite quitar os polos, non van de día. Por lo tanto, creo que é interesante que poña o leque, non é que estamos totalmente de acordo, pero que tamén, mentre non se sustituían esas lámparas antigas por as de LED, que siga funcionando, porque levan meses e meses tamén. Pásate como das fosas. Vou ter que quitar un vídeo tamén para luces, a ver se acaba de poñer igual a reparar, non, funcionaron, digolle, sonlle sincero, funcionaron nada, dous días, e levan meses por carga cero. E digolle por cuestión de seguridade vial, non é tampouco nada de eso, é dicir, ali cada vez que retiran os polos da granxa que está ali, a granxa que hai ali, teñen que os trailers non dan ido hacia Lucía, entran de cu, vale, é noite, non é de día, se os pegan, mas quero poñer non igual, eu vexo ben, pero creo que por decencia, que as debe cambiar, que as cambia a LED, perfecto, nadie dixo aquí o contrario nunca, pero mentre se fai ese paso, que haxe a luz. Perfecto. Algo máis? Non? Dúas e cinco non damos a sesión. Vale.
Boa tarde a todos. Ahí,